Bos días. Unha das situacións que se dá en todos os concellos é que a cidadanía, a sociedade en xeral, a maioría dos veciños non coñece como funciona o goberno, non coñece como funcionan os concellos, polo menos na súa maior parte ou en temas realmente importantes. Ese descoñecemento serve para que tanto o goberno como a oposición o que faga é aproveitarse e vender a súa moto según lle interese, ou ben o que estamos facendo ou o mal que o están facendo e probablemente en ningún dos dous casos sexa a realidade absoluta. Hai moitos anos, un interventor chegou a un concello da Bisbarra e cando se aproximaban as festas, o equipo de goberno empezou a decidir, bueno, quen vamos a traer ás festas. E xa sabedes como estamos aquí con isto das festas. Teñen que vir as mellores orquestras, os mellores grupos, sin dúbida alguna. E o interventor levou as mans á cabeza. Bueno, isto non se pode facer así, isto hai que sacalo a concurso. Isto non se pode contratar así a dedo, como quen di. Claro, costoulles moito explicar que cousas como unha obra de teatro, como un concerto de música, como pois as orquestras das festas non poden saír a concurso porque do que se trata é pois de contratar aquelo que está gustando máis, aquelo que os veciños queren ver, aquelo que está máis en boga. É dicir, tes que ter uns criterios que non teñen nada que ver co custo. Si ti fas unhas festas basándote únicamente nun concurso, pois acabarás tendo unhas orquestas que poden ser moi boas, pero que non son as que a xente quere, pois non que son as máis baratas. Ao final acabaron convencendo ao interventor de que, bueno, pois gustáralle máis, gustáralle menos, eso tiña que ser así. Iso pasa moitas veces. E isto todo ven a conto porque hoxe probablemente leeredes en máis dun xornal que hai un concello, hai unha oposición que denuncia que o concello leva desde as oposicións, desde as eleccións, pois máis de 4 millóns de euros en facturas que foron reparadas por intervención. Claro, moita xente eso de que unha factura sexa reparada por intervención quere dicir que a factura está mal, é certo, técnicamente é certo, pero hai un montón de situacións nun concello na que digamos que o interventor pode reparar a factura, pero eso non ten por que ser realmente algo que paralice a factura ou paralice o pago da factura. Moitas veces simplemente non fai falta nin que sexa levantada a factura polo órgano xestor ou polo pleno, simplemente, bueno, pois é unha anotación que fai o interventor dicindo, bueno, isto tiñase que estar feito de outro xeito ou isto non está exactamente como ten que ser. Vamos a poñer un exemplo. Se rompe calquera cousa no concello, por exemplo, ou nun edificio público, nun colexio, por exemplo, e tes que arranxalo xa, moi importante. Bueno, pois ti ao mellor tes de man un fontaneiro, tes de man un electricista, tes de man alguén, o chamas, faino e xa está. Sobre todo nos concellos máis pequenos, non? Que a maioría intentan ademais ter a máis de un profesional para que non pareza que sempre vai o mesmo, non? Entonces, bueno, pues un día chaman a un, outro día chaman a outro. Ese profesional non ten un contrato mellor, porque é imposible ter un contrato de alguén durante todo o ano por se acaso pasa isto, por se acaso pasa outro, porque as circunstancias poden ser moitas e moitas das áreas dun concello, moitos dos espacios dun concello. Que ocorre? Bueno, esa factura pode ser reparada porque non hai un contrato. Era necesario? Si. Había outro xeito de facelo? Mellor non. Chamas, tes de man, vaino, o arranxa e xa está. É así. É certo que se pode facer tamén o mellor con un seguro, pero xa tes que chamar ao seguro, o seguro ten que valorar como o vai a facer, quero dicir, as urxencias non son para isto. É un pequeno exemplo, non? Sucede o mesmo cos autobuses de Santiago que agora veremos se se pagan ou non se pagan ou non se acaban de pagar o reparo. Bueno, pues, probablemente o reparo que hai sobre a contratación deses autobuses en Santiago estea xustificado desde o punto de vista técnico do interventor, non? Pero o que é certo é que en aquel momento que estaban rompendo autobuses por todos lados, eh, unha proposta como a que alguén dixo de que había que sacar a concurso eses novos autobuses para cumplir o servizo non era viable. Por que? Porque un sacar a concurso eso lo levaría ao mellor 3 meses, mínimo, mínimo, e durante eses 3 meses que se van morrendo os autobuses, como das o servicio nunha cidade como Santiago, que hai moita xente que usa para ir ao hospital, para ir a traballar,
quedas sin media dúcia ou si 10 autobuses de golpe e tes que esperar a que saia adiante un concurso con todos os problemas que eso pode levar, que nos 3 meses poden ser 6, é inviable. É dicir, en algún momento había que tomar unha decisión, tomamos unha decisión que pode ser compartida ou non compartida, e alguén pode pensar que sea boa ou sea mala, pero é evidente que había que tomala, e que non había moitas máis maneiras de facelo. Xa sabemos que o contrato de transporte tiña que ter saído antes, pero é un debate deste, é nun momento no que hai un problema, se tes como administración local, tes que resolver, e ese, por exemplo, é un exemplo no que ese reparo de intervención ten que ser resolto no pleno, aprobado, levantado e pagadas as facturas, porque senón o que vai a suceder é que acabarán no xulgado. E o xulgado acabará dándolle a razón ás empresas, porque o traballo, o contrato o seu traballo foi feito. Entonces, ademais de pagar esas facturas, terás que pagar os intereses de demora. É dicir, sentido común neste caso é que todo o mundo entenda o que significa un reparo de intervención. En ese concello do que falo, no que a oposición está denunciando que hai milleiros de facturas que teñen reparos, hai moitos anos, moitos. Unha gasolineira deixou de servir, entre outras moitas cousas, unha gasolineira deixou de servirlle combustible aos vehículos do concello porque non pagan. Cando cambiou o goberno despois dun tempo, empezaron a aparecer facturas, empezaron a aparecer problemas, porque os problemas económicos do concello eran ben conocidos. Entre todas as facturas, apareceu unha de 20 euros dunha pulpería que estaba sen pagar. Eso xa non é que teña toda a xustificación do mundo que teña un reparo esa factura. Eso é cutre por parte do alcalde que o fixo. Eu lembro quen foi. E lembro desa factura porque deixara a deber 20 euros nunha pulpería dicindo que eu son o alcalde aí, xa vola pagaremos. Me parece cutre, insisto, moito. Todo isto para qué? Para dicir que, como cidadáns, temos a obriga de coñecer como funciona un concello. É complicado. Entonces, o mellor que podemos facer é que cando sale algún concepto como de reparo, unha factura está reparada, bueno, pois busquemos un pouco na rede que quere dicir eso, ou collamos ao Siri ou a Alexa de turno e lle preguntamos que quere decir un reparo dunha factura, que quere decir que algo vai a sair a concurso, cal é a diferencia entre sacar a concurso e unha concesión, que pasa cando sale algo por lotes. Todo isto deberíamos de sabelo, máis que nada porque é algo que nos afecta directamente e antes de emitir unha opinión, o mellor sempre, informarse, porque eles, tanto os dun lado como os do outro, van nos intentar vender que o mellor é o que eles din. Así que informémonos, preguntemos porque todo está aí e a partir de aí, efectivamente, cada un teremos a nosa opinión.